Martín Pinillos, xefe da Inspección de Campos, afirmaba no seu informe de 1938 sobre as instalacións do campo de concentración de Camposancos: amplias naves dormitorio, excelente ventilación, patio amplio y cocinas al aire libre. Agua de bebida canalizada, excelente y abundante. Retretes bien instalados y suficientes para la cantidad que se indica. Enfermería bien instalada para 30 camas. Resumen, buen campo para 868 prisioneros. E que acontece cando ese número se multiplica por dous, por tres ou case por catro? Pois que se convertía en insuficiente e insalubre. Había un corredor en el que la gente dormía la cabeza de uno con los pies de otro, como las sardinas en lata, afirma Laruelo Roa. Coñecemos como a dirección do campo solicita tres bañeiras para el servicio y desinfección de los citados prisioneros, o que semella ser claramente insuficiente. Ou cando solicita se digne facilitar a esta prisión, estamos no ano 41, la estufa internacional de desinfección que se halla en un lugar próximo. Piollos, chinches e outros parásitos compartían espazos cos prisioneiros. Fernández Cabricano, prisioneiro no campo, afirma respecto disto: hubo que tirar los calzoncillos y quitar los bolsillos a los pantalones para poder rascarnos mejor. A comida era, segundo Cabricano, abundante, patatas con berzas. Algunha excepción producíase de cando en vez. Ruego a usted se digne ordenar al tablajero Laureano Andrés nos proporcione 10 kilogramos de carne para hacer caldo destinado a la alimentación de los enfermos de este campo.